O ITF Noia rematou o Campeonato Galego de Sabate con moi bons resultados. Jacobo Vilas, Óscar Freire e Enrique Muiños subíronse ao podio. A Sociedade Liceo de Noia abriu as súas portas este domingo para albergar a Copa Federación Galega e o Campeonato Galego de Sabate, probas organizadas polo club local ITF Noia. A xornada desenvolveuse con normalidade e con moi bo ambiente, e o conxunto da Vila Noiesa rematou con numerosos podios nas dúas competicións. O día arrancou coa disputa da Copa Federación, na que participaron categorías base dende os 7 aos 17 anos. 80 combatentes deronse cita e amosaron un gran nivel sobre o tatami. Esta competición deixou un balance positivo para o ITF Noia, xa que a mirande parte dos seus representantes finalizaron a súa proba no podio. Pola tarde foi a quenda do Campeonato Galego de Sabate, no que houbo moito control sobre o contacto dos 39 participantes. O ITF Noia contou con 4 representantes, en que Martín non puido combater ou non presentase ninguén máis na súa categoría. Si que o puido facer Jacobo Vilas, que se proclamou campeón galego en menos de 70 kilos, categoría na que o seu compañeiro de equipo, Enrique Muiños, foi terceiro, e Óscar Freire subiuse ao segundo caixón na categoría de menos de 65 kilos. Os premios dos dous campeonatos foron entregados polos concelleiros de Deportes de Noia, Santiago Rodríguez, o concelleiro de Educación, Iván Lorenzo, e a concelleira de Participación Cidadá, Beatriz Riande, e tamén polo equipo directivo do Liceo de Noia. Agora o ITF afronta un novo reto competitivo, xa que este venres 7 deportistas e o seu entrenador, Antonio Blanco Dache, porán rumbo á cidade italiana de Lecce. Ali participarán no Open Internacional, que se desenvolverá do 18 ao 19 de maio.